Cando me digades, eh? Podemos, sí. Bueno, pois, moi bo día a todas e a todos. Grazas por asistir a esta rolda de prensa, creo que marcada pola relevancia da actualidade política das últimas horas, non? Tras a toma de posesión de Elena Candia como alcaldesa de Lugo e a súa renuncia a acta de deputado deste Parlamento, informolles de que será José Luis Novo Teijeiro o seguinte en tomar posesión como deputado do Grupo Parlamentario Popular. O señor Novo Teijeiro, que ocupaba o número 12 na candidatura lucense do Partido Popular de Galicia, conta cunha dilatada trayectoria no municipalismo, tendo sido tenente de alcaldesa no Concello de Rábade ata o ano 2025. En actualidade, pois mantén unha participación activa no partido como membro da Xunta Directiva do PP de Lugo e tamén como membro da Comisión de Pequenos Concellos do Partido Popular de Galicia. Eu agardo que a súa experiencia previa de goberno e o seu coñecemento do ámbito rural pois resulten de gran utilidade para o labor propositivo deste grupo nesta nova etapa e aproveito, por suposto, a ocasión pois para darlle a benvida a este equipo, ao equipo do Grupo Parlamentario Popular e para desexarlle pois sorte e acerto nesta nova andaina. Tamén quero agradecer a Elena todo o seu labor impecable como vicepresidenta e como parlamentaria ao longo destes 6 anos. E, sobre todo, quero destacar a súa lección de coherencia. O seu compromiso por Galicia agora vai no demostrar en maior dose todavía no seu compromiso con Lugo. Con Elena quedaron de manifesto as dúas formas opostas de entender a política. Quen podía escoller Lugo escolleu un escano no Parlamento e quen, como Elena, podía quedarse no Parlamento, escolleu exercer responsabilidades en Lugo. E por iso o Parlamento de Galicia perde unha gran deputada e Lugo, estou seguro, gaña unha grande alcaldesa. Pero Lugo recuperou onte non só unha alcaldesa, senón tamén unha política de conviccións que antepón o ben dos seus veciños a calqueira aspiración persoal. O Concello recupera a esencia da política de proximidade e da escoita activa. Ese xeito de facer políticas sen barreiras entre o despacho e a veciñanza, que é exactamente o que a cidade, ao noso entender, reclamaba dende fai un tempo. Remata un ciclo esgotado e comeza o tempo da política útil, a que pon a iniciativa onde só había parálise. A moción de onte non só foi un trámite administrativo, foi o triunfo da política a pé de rúa. Elena Candia non asume só unha alcaldía, abre unha nova etapa de xestión e de ilusión. E así empezou a demostrar, non perdeu ningún minuto para presentar a estrutura do novo goberno municipal e un proxecto de cidade con medio cento de medidas concretas. Só me queda, polo tanto, desexarlle o mellor e a maior das sortes a quen propiciará con diálogo e con compromiso o cambio que precisa a cidade de Lugo. Agardo que unha vez que finalizou todo o proceso da moción de impulso a Lugo e que Elena xa tomou posesión do seu novo cargo, se normalice por fin a situación e deixemos atrás escenas como as que vivimos nestas últimas semanas e que en nada contribúen á imaxe da boa política nin do prestixio das nosas institucións. Escenas nas que se superaron moitos límites que en democracia non deberían terse superado. Ataques persoais, insultos, descualificacións. E esta crispación non se limitou só a traballo diario aquí, en plenos e comisións, senón que, lamentablemente, traspasou as paredes deste Parlamento para trasladarse á rúa e contaminar así o clima de convivencia tranquilo. Vímolo onte ás portas do Concello de Lugo, onde se viron momentos de gran tensión e se superaron os límites do respecto e da provocación. Afortunadamente, os simpatizantes do Partido Popular de Galicia que acudiron alí fixeron onte unha enorme demostración de prudencia e de temperanza para evitar unha escalada da tensión que ninguén responsable debería desexar. Advertíao fai 15 días e a crispación que uns estaban alentando se cristalizaba en actos violentos, eles serían os únicos responsables. E tal vez por iso, onte, nin a señora Pontón,
nin o señor Besteiro acudiron a Lugo para eludir a súa responsabilidade e para evidenciar a súa cobardía política. O tempo, desgraciadamente, acaboume dando a razón. Agardo que non se tarde nin un minuto máis en pedir desculpas e, sobre todo, en rectificar actitudes. E vimos tamén esta tensión no pleno desta pasada semana, con descualificacións e ataques verbais constantes á persoa de Elena Candia e con mentiras, como as que se verteron, por exemplo, sobre a deputada Paula Mouzo. Sabíamos todos do nerviosismo do Bloque Nacionalista Galego en Galicia, pero parece que aínda hai máis nerviosismo no que se refire a Camariñas. Acusar en falso a unha deputada de ausentarse nos debates sobre un concello é realmente lamentable. Porque lles podo decir, unha vez comprobado, que é absoluta e rotundamente falso. Das 5 comisións nas que se trataron asuntos de Camariñas, a señora Mouzo só se ausentou de unha por unha causa máis que xustificable, un motivo de saúde. A estrategia do Bloque Nacionalista Galego parece clara, vale todo con tal de ocultar que o Goberno Central non aprobou a excepción das cotas ás mariscadoras polo cese de actividade. E por iso, insisto, e volvo a facer unha chamada a reflexión. Cando as ideas se sustitúen pola mentira e pola ofensa persoal, non só perde quen a pronuncia, senón que tamén se resinte a calidade do noso sistema democrático. E cando a un político só lle queda a mentira e a ofensa, é o momento, tal vez, de que se plantexe dar un paso atrás na súa vida política. É o momento de rebaixar o ambiente irrespirable das últimas semanas. Oxalá este fose o último día dese espectáculo triste e o primeiro dunha profunda reflexión sobre o camiño que queremos seguir. Dende o Partido Popular de Galicia, témolo claro. A política, xa sexa a nivel local, a nivel autonómico ou a nivel nacional, ten que ser unha ferramenta para mellorar a vida dos nosos cidadáns, dos nosos veciños. Alí estamos e aí é onde nos queremos seguir. Pola miña banda non teño máis que engadir, quedar a vosa disposición para calquera tipo de aclaración ou de pregunta sobre este tema ou sobre outro calqueira que considereses do voso interés. A tarefa de Elena Candia creo que a explicitou ela mesma onte, e é construir un Lugo para todos. A partir de aí, o que me resulta enormemente preocupante é que a secretaria de Organización dos Socialistas Galegos, exalcaldesa de Lugo, considere que hai alfombras que levantar. En todo caso, ela saberá o que agachou nesas alfombras. Eu entendo que a prioridade do Partido Popular de Lugo e de Elena Candia é facer un Lugo de futuro, un Lugo de todos, un Lugo moderno e que avanza tal e como demandan os lucenses. Tamén supoño que se polo camiño se tropeza con cuestións que nunca se tuveran que ter producido, lle corresponderá a que ten medo a que se levante esas alfombras explicar que é o que fixo, por que o fixo e por que ten tanto medo a que se coñeza a súa xestión. Eu estou seguro de que calquera goberno do Partido Popular non tería ningún inconveniente en dar explicacións sobre o que fixo no pasado. Sorpréndeme que a señora Lara lle preocupe o seu pasado fronte do Concello de Lugo. No próximo pleno, evidentemente, se fará unha elección para cubrir esa vacante. Como vostede sinalaba, temos días, non abordamos isto. Agora a prioridade, evidentemente, é que o grupo recupere a súa integridade coa incorporación do novo membro e a partir da semana que ven pois falaremos dese tema e o abordaremos como facemos sempre, coa máxima normalidade e intentando dar estabilidade o antes posible ás institucións nas que gobernamos, neste caso, a este Parlamento de Galicia.
Home, a mí me sorprende que un partido que todavía non deu as explicacións necesarias de por qué o tenente de alcalde de Noia é un tránsfuga, por que está participando nos órganos de goberno, por que forma parte da Xunta de Goberno de Noia, por que está cobrando por asistir a esa Xunta de Goberno, se sorprenda por unha decisión organizativa que se tomou no Concello de Lugo que parece ser conta con todos os beneplácitos ao que se refire ao nivel legal, así o consideran pois os órganos que fiscalizan esas cuestións no propio Concello de Lugo. A mí me sorprende. Eu creo que nos últimos días, tal vez os socialistas galegos, me permito darlles humildemente un consello desde aquí, que deixen de estudiar o que fai o Partido Popular e que empecen a tomar algunha decisión sobre os temas que lle competen a eles e que tamén están recollidos nos seus estatutos, os que parece que lle prestaron bastante menos atención que os do meu partido. Algunha cuestión máis? Non? Pois moitísimas gracias. Iremos informando nas vindeiras citas destes temas que tanto interés suscitan.